A Xunta de Galicia vén de aprobar o proxecto de expropiación dos terreos do Parque Arqueolóxico da Cultura Castrexa. O trámite iniciouse en 2025 e o compromiso do Goberno autonómico é completar o expediente antes de que remate 2026. Así, vai comprar as 15 hectáreas propiedade da Comunidade de Montes por un importe de 241.000 euros. Trátase dunha superficie incluída nas 20 hectáreas do parque, en a que tamén entra o Centro de Interpretación do Castro de San Cibrao de Las, un dos xacementos máis importantes de Galicia. O pasado mes de setembro, o conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, José López Campos, e o representante da Comunidade de Montes Veciñais en Mancomún, de Cristimil e a Torre, Modesto Rodríguez, propietarios dos terreos, asinaban o acordo para iniciar o procedemento da expropiación amigable e a declaración da prevalencia de utilidade pública destes terreos. O Castro de San Cibrao de Las, situado a uns 20 km da cidade de Ourense, nos termos municipais de San Amaro e Punxín, conta xa co máximo réxime de protección como ben representativo do patrimonio arqueolóxico de Galicia, o terse iniciado en maio do ano pasado o expediente de incoación para declarar o conxunto como ben de interese cultural. Esta declaración fundamentase no seu interese científico e na súa importancia histórica e arqueolóxica, sendo un dos xacementos máis sobranceiros e coñecidos da comunidade autónoma como elemento crucial da Idade do Ferro. Así, o expediente aínda en marcha destaca que a súa integridade preservouse de forma excelente, sen que se vise afectada substancialmente a súa morfoloxía ao longo dos varios séculos de historia desde o seu abandono. Foi precisamente esta singularidade a que fixo que a Xunta de Galicia o escollese para crear o Parque Arqueolóxico da Cultura Castrexa, un centro de interpretación para difundir este coñecemento entre a poboación e os visitantes que recibe cada ano máis de 10.000 persoas.